sería de min? Non son nada sin ti. Non quero que andes con esa xente, non che convén. Non te fagas caso, muller. O que lles pasa a ela é que se teñen envexa. Ai, nena, como vai a ser vestida? Me echa a pasar algo. Que se che perde a ti ali? Que se che perde? Caesme ben, pero cando se xente diante non é necesario que fales tanto. Quítate da tele, que comece o fútbol. Onde vai a miña camisa? Non ves que é preciso? Chego canso de traballar todo o día e non te feita a cea. Pero que carallo faz todo o día na casa? Preferíamos unha muller ou un gay para este puesto porque teñen máis sensibilidade.